Jeitos, jeitos meus. Isto parece um labirinto, do princípio ao fim. Jeitos, jeitos meus. Um labirinto que parece não é tanto assim. Atopámonos diante do Concello de Pontareas. Antigamente, este era o emplazamento da Feira de Porcos. Estas, xunto con outras ferias que tiñan lugar na nosa vila, propiciaron dende os seus inicios o emplazamento de Pontareas. De seguido, imos representar un fragmento de texto dramático, de riso ácido, Matanza de Roberto Salgueiro, finalista do Premio de Teatro Rafael Díez en 2001, sobre as relacións establecidas entre os porcos e o seu matachín, para contrapoñelo coa situación política actual. Podes estar certo. Por que a nós? Cada porco chega yo son San Martiño, non? Pero por que a min? É que che fai pensar que é tan especial? É tan porco como a nós, e como calquera outro. Pariu-te unha porca e foi un cocho a noso pai. Nacemos porcos e morreremos porcos. Non os tentes máis a cabeza. Teño que convencelo, trataré de falar con él. Ten que comprender que eu son diferente. Non me podo cuestionar como un porco. E como queres morrer? De bello, como todo mundo. Daquela tua crona servirá para nada. Co bandillo cheo de graxa, quen querrá facer un churrasco contigo? Pero esa non é a miña aspiración. Non me facei acabar engolido por un lambón, entre viño e gargalladas. Non nos fodas, vive nun país que adora os porcos e ti queres pasar desapercibido. Es un puto cocho como a nós, escoitas? Esa é a vosa tragedia, que vivires nun país de porcos e non podedes evitar serlo tamén. Eu non trato de evitar nada. Nací un porco e morrer porco, é como orgullo, porque forma parte dunha sociedade que me aprecia. Sí, o máis a que podes aspirar é a convertirte en churrasco. É unha experiencia interesante, moi patriótica, a bofé. Que sería deste país en un churrasco? Xa de cativo, resultabas patético coa aquella madeira de clases de música. E que conseguistes? 5 anos de trofeo e 3 instrumentos. E non tens ningún dedo ni como coller esa guitarra. Non era unha guitarra, era un violín. O que fose? Tivemos que adorar unha casa porque moi mamón quería ser concertista. E total que, ven aquí, como un porco máis, como un porco de tantos. Os teus oídos 5 anos de trofeo, do re mi, do re sol, non xa servir un carallo. Cando te chimben no banco, e che funda un cuitero, e vexas a ir sangue disparado e vayas perdendo a vida, e mentres veras como que es un porco, escoitas, un porco. O que pensas que iba a ser uns cosas por tu mamá? Stradivarius, Picasso. Picasso non era músico. E ti tampouco, xa máis coches músico, e agora temos que tirarte aquí, esperando que nos mate. Tamén é mala sorte nosa, Madia Levo. Eu non teño preferencia por matar a ningún de vos primeiro, pero ide elixindo.